Atópanse agora no púlpito. Dice que as súas columnas pertenceron a un antigo templo que se situaría no lugar onde hoxe está a ermida. Igual que na Covada Santa, aquí tamén hai cruces gravadas na pedra. Antigamente pronunciábase desde o púlpito o sermón do Trega durante a celebración do voto, que actualmente se fai no día da patroa. O voto é un acto penitencial do século XIV. Xurdiu a raíz dunha promesa feita a Santa por liberar a comarca dunha seca que durou 7 anos. Celébrase o último sábado de agosto, aínda que con algunhas modificacións, como a que só poden participar nela os homes. O 23 de setembro, Día da Santa, faise aquí unha poxa coas ofrendas, produtos do campo, do mar ou artesanía. Situado cara á dereita e tras a estrada está o Pico do Facho, que recibe este nome porque desde aí se facían sinais de lume para advertir dos perigos. Con 328 metros de altura é o segundo punto máis alto do monte. Aquí atopouse en 1861 unha pequena figura de bronce de Hércules, roubada en 1964, pero da que se conserva unha réplica. O monumento piramidal coa cruz foi levantado en 1900 en homenaxe ao Cristo Redentor e para conmemorar o novo século. O outro monumento foi realizado por un tal Francisco Maravillas en 1858, coa intención de refacer a antiga estrutura do facho na que se facían as fogueiras. Na faldra do pico poden ver varias terrazas feitas en homenaxe a ilustres socios da Sociedade Promonte. Continúen agora descendendo a carón do Vía Crucis ata o seguinte punto.